Precisamente agora do filial do Olímpico de Rutis, ese Olímpico B que é o novo líder da terceira división, para que nos conte como foi o partido desta xornada fronte ao Club do Mar e tamén o principio, o inicio de campeonato. Temos en comunicación telefónica a un xogador do clube cullerdense. José Manuel Esporas, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, imagino que satisfeitos, non? Oitava xornada, sexta xornada, mellor dito, porque elevan menos xornadas disputadas aquí en terceira división e xa líderes da categoría. Sí, por ahora satisfeito, sí, co traballo feito. Bueno, como foi o partido desta xornada fronte ao Club do Mar? Foi o conxunto cullerdense o gañador xusto? Creo que sí, pero foi un partido complicado, contra un bo equipo. Fixeron un bo partido eles tamén, Bueno, e nosos compañeros máis eu fixemos tamén un bo traballo. Bueno, a verdade é que esta liga vai a ser complicada, ni moito menos se pensa ninguén que porque o equipo veña de categoría superior, desa segunda división B, está xa pois obligado a subir de novo, e vai haber que loitar e moito. Bastante, vamos ter que loitar bastante para poder volver a subir este ano a segunda B. Esperemos que así sexa. Por certo, estaba aquí mirando a clasificación, a verdade que a cousa está realmente igualada en esa parte alta da táboa, únicamente un punto de vantaxe sobre o Cecebre e 2 fronte ao Mercurio. Sí, a verdade é que está todo igualadiño, dependemos moito dos resultados este ano. Vamos ter que apretar bastante para si queremos lograr o ascenso. Haberá que aproveitar, non, os partidos favorables, sobre todo en casa, que non escapen puntos. Sí, esos partidos da casa son importantísimos. Así, polo menos, eses 3 puntiños nos levan ben, moi ben. Bueno, dicimos que vai a ser complicado, pero lóxicamente ese ten que ser, imagino, o obxectivo do equipo, retornar, se posible xa, este ano, esta tempada, a segunda B. Sí, se é posible retornar, se non, pois a disfrutar outro niño máis a seguir, que somos xente veterana. Por eso estamos, para disfrutar un pouco do fútbol. Bueno, entón xa imagino pensando no seguinte partido que vai a ser contra o Hércules e como se presenta o encontro. Pois, de momento creo que temos algunha baixa xa, pero bueno, vai ser un partido bonito tamén, este sábado en Vilaboa, esperemos que o noso campo nos leve a vitória outra vez. Bueno, de novo en casa haberá como dicíamos antes, que aproveitar eses partidos que se xogan en Vilaboa. Sí, Vilaboa é un campo grande, se nota bastante a hora de xogar, Haberá que facerse fortes en casa e que, sobre todo, os rivais se sentan incómodos ali. Sí, claro, ese é o objetivo, pero sempre hai equipos moi bons que se poñen en dificultades, claro. Bueno, pues enhoraboa por este inicio de campeonato, enhoraboa por ese liderato, por esa primeira posición que esperemos dure moitas xornadas. Pois moi ben, moitas gracias a vos. Pois José Manuel, moitísimas gracias hoxe por atender a chamada de Radio Culleredo. Moi ben, un saudiño. Un saúdo, ata logo.